todas e a todos, damos entón comezo a sesión plenaria do Concello de Outes ordinaria do mes de agosto, que ten os seguintes puntos na orde do día. En primeiro lugar, dentro da parte resolutiva, a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se teñen algo que dicir os grupos. Non? Bueno, pues entendo que se aproba por unanimidade. Sempre falta votar? Non. Sí, por votos a favor. Por un erro do sistema, habría que incluir aquí a dación de contas de resolución da alcaldía. Normalmente, como saben, non é obxecto de debate nin consideración, simplemente que teñen a vostedes a disposición estas resolucións para miralas e para estudalas e para que consideran oportuno. O punto número 2 é un punto de planificación orzamentaria, así lle chamamos, e basicamente consiste na chegar ao acordo para aprobar a non disponibilidade de crédito, unha serie de créditos de partidas orzamentarias, polo seguinte motivo: houve un incumprimento da regra do gasto, cando a interventora despois matizarme por exemplo no exercicio 2018. Ese incumprimento desta regra que establece o Ministerio de Facenda do Goberno de España, pois fai que pola cuantía que incumprimos esa regra de gasto, agora teñamos que no exercicio 2019 recortar en créditos, en partidas, en definitiva, que consideremos oportuno. Ou facemos nós, ou fan eles. Entón, casi mellor facemos nós. E vimos a ter que reducir, máis que reducir, declarar non disponibles, créditos non disponibles, son un total de 85.723,41 euros. Unha parte dos mesmos que vamos a declarar non disponibles van a estar, ou pertencen a partida de órganos de goberno, é dicir, unha cuantía orzamentada que nós agora non imos a gastar retribucións aos membros do goberno, indemnizacións, etc. E aí podemos reportar aproximadamente 19.000 euros. Outra partida é a Administración Xeral de Proxectos e Direccións de Obras, que normalmente sempre hai en permanente ao final do ano, e por iso tamén podemos facer. Finalmente, había unha partida que había un recurso bastante importante, se podemos, entendemos, sen causar ningún problema na xestión do día a día do Concello, reportar en mantemento de parques e xardíns por 48.000 euros. Temos unha cuantía aínda importante para utilizar neste crédito. E isto é o que hai que facelo, e nós facemos esta proposta. Ten a palabra a portavoz do partido. Bueno, pues, boas tardes. Nós entendemos que hai que tomar medidas ao respecto deste incumprimento do parámetro da regra de gasto das leis orzamentarias, que limita quizá en exceso os gastos que se realizan. Sabemos que este incumprimento non significa gastar máis do que hai, senón gastar máis do que as mencionadas leis permiten. Por tanto, estamos de acordo coa solución adoptada da non disponibilidade de créditos. Creemos que efectivamente hai que tomar esta medida e, por lo tanto, imos a votar a favor deste punto. Moi ben, ten a palabra por favor. Non neste punto vamos a abstención. Desde o Partido Socialista creemos que o goberno actual non ten, en teoría, culpa destes desaxostes económicos. Esperamos que no futuro non se volvan a dar estas situacións. Moi ben, bueno, pues se parece, procedemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra non hai. Entón, apróbase a non disponibilidade destes créditos sinalados. Moi ben.
O seguinte punto da orde do día é o convenio, basicamente o convenio polo cal se aproban os estatutos da asociación, aprobanse aquí no Concello de Outes, da asociación Camiño de Ría de Muros e Noia, Camiño de Santiago, enténdese, a asociación da que pasaremos a formar parte. Isto era tamén un proxecto que viña atrás. Trátase de forma resumida de poñer en marcha, de que se xa recoñecido como tal un camiño de Santiago, un novo treito do Camiño de Santiago, un novo Camiño de Santiago de comillas, que se chamaría Camiño da Ría de Muros e Noia, que pasaría polo Concello. Se entendemos que desde o punto de vista turístico e desde o punto de vista da creación de riqueza é interesante apostar por este camiño. E, pois, a mellor forma de que se faga, que se concrete esta aposta é impulsar esta asociación de todos os camiños, de todos os concellos, perdón, por os que pasaría este camiño, que serían Ames, Brión, Lousame, Muros, Noia, Outes, Portuguesón e Santiago de Compostela. Esta é a idea. Por agora, pouco lle podemos dicir, ou pouco máis podemos dicir que o que aparece no contido dos estatutos, non? No seu momento haberá que facer unha chega económica e, pois, o primeiro que teremos que conseguir entre todos os concellos é un recoñecemento por parte da Xunta de Galicia dese camiño, non? Porque iso implica uns trámites importantes. Xa se avanzou bastante, porque había un protocolo anterior de colaboración entre estes concellos, que pasa que agora dáse un paso máis e crearse a asociación, repito, Camiño da Ría de Muros e Noia, en a que nos integramos, na que se integra o Concello de Outes. Non sei se teñen algo que comentar. Sí, brevemente. Que efectivamente a constitución desta asociación, Camiño da Ría de Muros e Noia, é o resultado dunha labor que se ven facendo desde fai moitos meses, incluso anos, que se comenzou no ano 2016, cando o que era alcalde nese momento firmou xunto cos outros 8 concellos implicados o primeiro protocolo un protocolo de colaboración para acometer en común todos os concellos as tarefas que se precisen para levar a oficialización do itinerario cultural entre Muros e Santiago como Camiño Xacobeo. Tanto naquele momento como agora, nos creemos que a integración do Concello de Outes nesta asociación é beneficiosa tanto para o coñecemento e difusión do noso patrimonio natural e histórico, como tamén para a promoción e o desenvolvemento turístico do noso concello. Por lo tanto, votaremos a favor tamén deste punto da orde do día. Moi ben, ten a palabra a portavoz do delegado. Bueno, nos tamén entendemos que é favorable o feito de que se nos incluía no Camiño de Santiago e que pasemos a formar parte do Camiño de Muros e Noia. Entón, votaremos a favor. Moi ben, portavoz do Partido Socialista. Desde o Partido Socialista seguimos pensando en todo o que sea darlle pulo e darlle difusión ao Concello, sempre vai ser bo para todos os vecinos. Desde o ámbito da hostelería, turismo, non cabe dúda de que o que supón pasar a formar parte dun Camiño de Santiago, iso é incalculable en términos económicos e financeiros. Vamos a apoiar. Moi ben, pois entón pasamos á votación. Votos a favor? Aprobase por unanimidade a inclusión de Outes nesta asociación Camiño de Muros Noia, Camiño de Santiago de Lugo. Ben, pasamos ao seguinte punto, punto número 4. O punto número 4 leva o título xenérico de subvencións solicitadas a outras administracións. Basicamente consiste no seguinte: estas subvencións solicitadas a outras administracións refírense ao post-plus 2019 ao plan adicional. E para explicarlo de forma breve, cada ano a Deputación da Coruña, no noso caso, destina unha serie de recursos
aos concellos para obras e servizos. Normalmente o Concello fai unha proposta que debe ser aprobada en pleno e, bueno, o Concello de Outro fixo unha no seu momento para o por 2019 que xa está aprobada. A propia Deputación de Coruña xa indica que en moitas ocasións hai remanentes e, por tanto, os recursos inicialmente outorgados a cada concello, poden ser 700 ou 800.000 euros, no noso caso, os que sean, poden sufrir un incremento. Entón, xa nos din que aprobemos un plan adicional cunha serie de obras para financiarse posteriormente. Bueno, pois iso xa se fixo tamén no seu momento, xa había un post adicional aprobado, o que pasa que en xuño, se non me equivoco, non en xuño, xa en maio, a Deputación nos di, en vez de ter 200.000 euros, teñemos todos 421.000, por tanto, propoñan ustedes máis obras. Bueno, iso é o que estamos facendo. De forma resumida, é o que estamos facendo. Polo camiño, unha das obras que xa estaba aprobada neste plan adicional, que era a obra que levaba o nome de Praza de Valadares e outros, ten un problema, posto que as obras deben ser informadas por os organismos sectoriais pertinentes, en este caso Patrimonio, e Patrimonio di que a actuación que se recollía, unha das actuacións que se recollía nesta obra, non pode facerse. En concreto, a cimentación da Praza de Valadares. Entón hai que retiralo. Bueno, pois retírase esa obra e propónse o resto das que xa estaban incluídas aí, vale? Xa aprobadas, pero que temos que volver a aprobar porque incluímos nun paquete máis grande, que agora chamamos de Camiño da Fonte en Estallo, Valadares, que basicamente, de forma moi breve, son varias obras en Estallo, Loios, As Touzas, en Valadares, logo a pavimentación de viais en Mastontán, en San Lorenzo, e logo propoñemos varias obras pequenas que son o acceso a Gende, a pavimentación viaria nun tramo na Barreira, outro en Lourido e Cando, e logo pequenas actuacións en Brión e Catasoeiro, e unha última actuación que creemos importante, digamos que estas últimas que estou comentando son propostas novas, que é a millora da sinalización da ponte de Broña, posto que, pois, donde desgraciado accidente que houve, estaba ainda sen sustituir a baranda e vaise sustituir e vaise sinalizar de outra maneira. Bueno, isto que se inclúe no primeiro paquete, entre comillas, de obras, e logo dúas obras máis que son, neste caso, individualizadas. A primeira, a humanización da Rúa da Capela, a rúa daqui da vila, por valor de 136.000 euros, e que, basicamente, bueno, o que queremos, efectivamente, é humanizala, ampliar os espazos para os peóns. No proxecto xa vai convertir en dirección única, atendendo tamén unha demanda que no ano pasado fixo o BNG. O propio BNG fixera xa hai tempo a proposta, ainda nun anterior mandato, non estaba no pleno, de arranxar esta Rúa da Capela. E, bueno, evidentemente vai ser sustituir todo o que ten que ver con canalizacións, redes de saneamento, etc. Vai ser sustituir e mellorar, evidentemente. E logo temos a última actuación, que neste caso preguntou o portavoz do Partido Socialista no pleno pasado tamén, que é a mellora do paseo de Ponte na Cousa. Aí vimos a levar a cabo a sustitución da baranda de madeira, que leva moito tempo en mal estado. Vamos a sustituirla toda. Posiblemente sustituiramos tamén a baranda de madeira do parque infantil. Queríamos facer tamén unha intervención nas luminarias. Non se vai facer agora, pero sí que imos solicitar próximamente unha subvención ao IDA, Instituto de Diversificación de Forno Enerxético, que xa contemplaría a sustitución destas luminarias e, bueno, creemos que máis urgente en este caso é actuar na sustitución das barandas de madeira. Optamos por repoñelas con barandas de madeira porque creemos que estéticamente é o máis interesante e porque outras solucións, por exemplo, os bancais de pedra, pois iría ser un investimento desorbitado, do noso punto de vista, moi importante que
nos deixaría sen marxen para facer outras actuacións. E creemos que con un correcto mantemento, se amarían con un correcto mantemento e os novos tratamentos que ten esta madeira, pues pode durar un tempo razonable. Isto é o que propoñemos, e agora ten a palabra a portavoz do Partido Popular, a Beatriz Moreira. Bueno, pues, o noso grupo sempre vai estar a favor de todas aquelas actuacións que redunden nun beneficio para os veciños de Outes. En particular, con respecto a estas obras que hoxe trae o Grupo de Goberno a este pleno para a súa aprobación, pensamos que, efectivamente, mellorarán a vida dos outenses. Tanto é así que son obras que na súa práctica totalidade viñan reflexados no noso programa electoral para ser executadas. A mellora e acondicionamento do Paseo de Ponte Nafonso nomeábase especificamente nese programa dentro do apartado de medio ambiente e do plan de mantenimento de espazos públicos de Lecer. En a nosa idea era conocer unha forma un pouco máis ampla. Nese mesmo programa tamén se facía referencia a que se seguirían reurbanizando e humanizando as rúas, os núcleos urbanos, na que, dende logo, estaba incluída a Rúa da Capela. Un programa que xa comenzou hai tempo, comenzou na anterior legislatura, por exemplo, con rúas como a Rosalía de Castro, a Rúa do Tines, a Travesía do Conchido, e como non coa primeira fase da Travesía da Serra. Gostaríamos saber, eso sí, o que vai suceder coa pavimentación da Plaza de Valadares, que se retirou das actuacións. Por iso podemos pedir, xa podemos no apartado de Rúa, pero aproveito que dan o fío para facelo agora, que unha vez adaptado o proxecto ás exigencias de patrimonio, pois que se leve a cabo na primeira actuación que sea posible, na primeira oportunidade que sea posible. Ben, sen esquecer que hai moitas outras actuacións que tamén son necesarias, pois imos a votar a favor da súa proposta. Ben, con a palabra... Vale, pero solo, está claro que nós tampouco nos vamos a poñer a toda aquela obra que supoña unha mellora para a vida dos nosos veciños e veciñas. Só facer unha puntualización. Sobre a varanda do Paseo da Ponte foi o BNG quen fixo a intervención no pleno anterior. Quero recordar que o compañeiro do PSOE o fixo sobre as luminarias, efectivamente. Bueno, que quedes recollido. Sempre temos un par de cuestións que puntualizar sobre as obras. No primeiro punto, no tema dos camiños, simplemente pedir que para as próximas actuacións previstas nos lugares se teñan en conta actuacións máis integrais e que se fagan con previsión a que se son máis duradeiras. Sobre a varanda de Broña e o acondicionamento da ponte de Broña, nós entendemos que como solución temporal está ben, pero estaría ben que se iniciaran as tramitacións pertinentes para ampliar a terceira de 2 carrís. Bueno, iso que tamén creemos que era unha actuación necesaria e urgente despois do acontecido nese tráxico accidente e que tamén levamos anos queixándonos desa situación. Sobre as barandas da Ponte Nafonso, dicir que é unha actuación correcta, tal como demandamos, e que non temos ningún problema, pero que sí que temos problema é coa humanización da Rúa da Capela. É certo que é unha proposta e é unha necesidade urgente para esa rúa acometer dita humanización, pero vemos un par de erros no proxecto que creemos é importante que se faga unha modificación antes de levarlo a cabo. O principal é que os apartadores están a marxa esquerda, tendo en conta que o sentido único é en dirección ao centro médico. O lógico sería que os apartadores estuveran a man dereita, xa que a maior parte dos condutores, a maior parte das veces, aparcamos na marxa dereita. Non entendemos por que cada no proxecto a marxa esquerda os apartadores. É algo que nos descolocou un pouquinho, non sei se hai alguna justificación no proxecto. Quero que lle... Sí, me Bueno, pode. a verdade é que son criterios estrictamente técnicos, tampouco non sei que problema ten a medida en que dirección única. Que problema pode ter Non é como para o condutor medio poder aparcar na dereita, é lógico, non entendemos cal é... A verdade é que non ainda bromeaba outro día que así van a deixarse de pagar determinados vados, son menos ingresos para o Concello, porque a maioría dos garaxes están na marxa dereita, pero sinceramente foi un criterio estrictamente técnico e non acabamos de... tampouco acabo de ver visualizar eso que vostede apunta, porque sería un problema, claro, se fora
de doble dirección, non? Teríamos que atravesar un carril para aparcar, pero sendo de dirección única non acabo de ver o problema, pero en calquer caso o que sí podemos é ter a opinión técnica de por que se fai así, se parece, porque tampouco non Nos creemos que é relevante, bueno, máis que nada, porque na maior parte das bueno, usted vai por Galicia adiante, nas obras de sentido único, se na rúa de sentido único, o normal é que o aparcador este a máis dereita, é o máis habitual, cada menos. Bueno, non... É dicir, non é unha crítica ao Non, se non entendo. e nos aplaudimos que se nos faga caso neste sentido, pero bueno, temos que é importante que se tenga en conta antes de executar o proxecto, non nada máis. Algo que tamén vemos moi importante na humanización da Rúa da Capela é a praza de carga e descarga, que tampouco entendemos por que está tan abaixo. O sea, que comercios con grande volume de carga e descarga, como por exemplo é o supermercado, lles pillaría bastante longe. Bueno, eso poderemos, eso sí que é posible, digamos, Claro, ver a fórmula despois de non só a praza, bueno, a zona de carga e descarga, senón as prazas para persoas con discapacidade, etc. Eso podemos modular despois, mesmo pode haber máis nunha zona de carga e descarga, eso podemos ver, non? Respecto ao primeiro, repito, que tenemos que recabar a opinión técnica e ver cal é a razón, porque mellor hai unha razón de fondo e nós estamos de acordo, pero bueno, está interesante que se non existe unha motivación importante, que se mova para derecha, é simplemente a nosa demanda. Vale. Nada máis. Por lo demais, remataron ustedes. Sí. Bueno, que eso, que faltaba un pouco de Un pouco de presentación, vidilla. que humanizar non é solamente el cemento. Bueno, a ver, tamén tenemos en consideración. Vos non estedes eles. Perdón, vos tenéis Polo menos sacar algo de... sí, pero Non nos cabe duda, o Partido Socialista vai votar a favor, por suposto, das obras. Vou facer 3 puntualizacións con respecto ao camiño da Fonte al Estadio e outros. Creemos que son tan importantes estas pequenas obras nos camiños como as grandes que se van a cometer. Esperamos que siga así e que siga apostando polas pequenas obras. En canto ao tema da Ponte de Afonso, por suposto que é totalmente necesario, dou-lhe a razón aos compañeros do BNG. Foron eles disculpas os que non me dixeron. Eu comentei o das luminarias que siguen sin funcionar, non digo que as cambie por outras, digo que lle den pouco de uso solamente. Respecto ao tema da ponte, repito, perdón, é totalmente necesario. O sea, iso é un peligro que non nos cabe duda a ninguén. Só queremos matizar, ainda votando a favor, que o Partido Socialista creía que mellor sería, ainda que saliera máis caro, facer un paseo en Aceiro e Nós. Creemos que sería de moita maior durabilidade e sería para toda a vida sin mantemento ningún. O mellor había que ir por tramos e non se podría efectuar todo de golpe. Pero bueno, que conste que é un matiz que lle fago ao tema da Ponte de Afonso. E con respecto á humanización da Rúa da Capela, dixo vostede no último pleno que as obras iba a intentar que foran integrais, e consideramos que o que vai facer vostede na Rúa da Capela non é así. Vai facer un tramo, vai deixar 50 veciños un pouquinho máis arriba tal como estaban. Eu non sei se estes veciños non lle importará ou preguntarán se os impostos pagan máis os de abaixo que os de arriba. Me explico de vostede, eu creo que a cometer despois 50 metros máis dentro de 4 anos, de 5, de 6, de 2, hai que volver a aparejador, hai que volver a arquitecto, hai que volver a traer os camións, as obras. Creo que saldría moito máis caro e usted dixo que intentaría facer as obras integrais. Por o resto, se lle digo que as obras son necesarias. Nada máis que iso. Bueno, moi ben. Simplemente matizar que, bueno,
todos os comentarios que ustedes apuntaron son pertinentes. A opción que usted apuntaba agora para as barandas da ponte, en fin, do punto de vista estético sería outra cousa, tamén tería outros problemas, seguramente, e sendo moito máis caro. Pero o que vostede apunta da organización que non chega hasta o final da rúa, a ver, hai unha razón tamén técnica. Non descartamos que podamos facer unha actuación, sobre todo nas beiras rúas, no futuro, non moi lonxano, pero é unha razón técnica, vostede sabe perfectamente que o último tramo xa está mellorado. É dicir, xa foi unha actuación onde todo o que ten que ver con pluvial e saneamento é novo. Prácticamente, non sei canto tempo ten agora mesmo, pero moi novo. Entón, consideramos que teníamos que priorizar esa parte. En calquer caso, non descartamos que cun investimento moito menor, porque como non hai que facer unha parte desas obras, podamos alcanzar hasta o final da obra. Moi ben, se les parece, votamos esta proposta. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Bueno, e agora pasamos a actividade de control, que se chamamos, donde basicamente hai unhas mocións que sí que quero comentar, porque, bueno, xa saben, están no pleno, foron aceptadas no pleno, ainda que foron registradas despois de convocarse o pleno. E, por tanto, digamos que fixemos unha abstención por acordo de todos os grupos, e esas 4 mocións do BNG vanse agora debatir como calquera outros, pero rogamos simplemente que a próxima vez, como saben ustedes, se comprometeron, se presenten en tempo. Ben, entón non, doulle a palabra, non sei a cal dos dous. Empezamos pola praia de Broña, se lhe parece ben. Bueno, disculpe. Moción de ausencia de alguna? Vale, se non a cae ahora. Bueno, a nosa moción en concreto está destinada á construción dos baños públicos na praia de Broña. E, bueno, isto está debido a que a praia de Broña é o área máis concorrido no noso concello durante os meses de verán, e a diario contanse por centos as persoas que se chegan para pasar o día. A ausencia dos baños públicos levan anos causando molestias aos veciños e veciñas, xa que moitos visitantes rematan por facer as súas necesidades en propiedades privadas ou lugares non aptos para tal fin. E, como tal, isto é unha demanda que levan moitos anos pedindo os veciños de San Cosme e de Broña. En base ás demandas que recibimos por parte da veciñanza e a afluencia que resista dito anteluar, creemos urxente a creación dos baños públicos en condicións e adaptados para persoas con mobilidade reducida na praia de Broña. Bueno, en base aos postos solicitamos que se construan ditos baños. Bueno, non me lembro da cadera a orden razonable. Sí, podía contestar. Bueno, pois ten a palabra a representante do Partido Popular. Bueno, pois nós temos certas dúbidas respecto ao correcto funcionamento deste servizo. A vista de que en praias próximas non hai instalacións que podan servir como referencia, de feito, habías en algunhas praias que sacáronas, pois creemos que é conveniente que antes de acometer a construción desos aseos que haxa un estudio previo sobre o tema, sobre a viabilidade, de que vayan a funcionar ben en canto ao mantemento e a outros aspectos. E por iso nos a abster en esta moción. Moi ben, ten a palabra o representante do Partido Socialista. Non nos cabe duda de que son necesarios os baños, sobre todo nas playas, como comentan os compañeros. Simplemente facer constar que vai ser máis importante o mantelo limpos, o mantenimento, é que non vai a ser que duren 2 meses, vai haber que telos cerrados, abertos, unha persona adecuada, que vemos de momento complicado, sin necesario. De momento, nós creemos que este ano tampouco non sería unha cousa urgente, entón tamén nos vamos a estar. Vale, pois se pode non avanzar. Non, se me permite.
Bueno, pois nós imos votar a favor porque consideramos necesarios, é unha demanda, unha bella demanda que este mesmo grupo cando estaba na oposición tamén planteou, é unha demanda, efectivamente, nos congratulamos de que o BNG coincida co goberno do BNG, de moitos veciños e usuarios da nosa principal playa, non? Tanto é así que nós xa hai, antes de coñecer esta proposta, xa solicitamos un primeiro estudio técnico para a implantación ou para a construcción destes baños. Nós fixémolo, ademais, porque efectivamente ten unhas complicacións técnicas, sobre todo polas cotas das que está a rede de saneamento, que pasa pola estrada arriba, e por onde se poden poñer que solución podemos dar aos baños se queremos que estén cerca da praia. Bueno, unha das solucións que temos, pero que temos que ainda estudar, pero que vai na liña, en calquer caso, o que faría posible a existencia dos baños, é construir un aparcadoiro de autocaravanas pequeno nunha das zonas do apartamento e que ali houbera un servicio. Isto é de feito, xa temos incluso a valoración económica, pedida, xa digo, 20 de agosto, bueno, non son menos o que temos aquí precisamente baratos, vai algo máis de 60.000 euros, todo isto que queremos facer, pero se non é así tal cual, de outra maneira, nós estamos de acordo en que a playa de Broña debe ter baños, e por tanto, bueno, evidentemente, se pode ser para o ano tamén, nos avisamos a moción aprobada. E por tanto, imos a votar a favor. Non sei se teñen algo máis que dicir. No. Nada. Bueno, pois, votos a favor desta moción. Abstencións. Bueno, sai adiante a moción, os votos a favor, voto do goberno de BNG e a abstención do Partido Popular e do Partido Socialista. A seguinte moción que eu teño aquí é a referida a Galiña Feliz. A Escola de Feliz. Bueno, pois nos, no grupo do BNG, queríamos saber en que punto están os trámites para a solicitude da escola infantil. Entendemos que a conciliación familiar é unha das prioridades que debe ter en conta esta corporación municipal de Outes para afrontar nestes vindeiros anos. Debemos ter a capacidade de ofrecer alternativas ás familias que decidan ficar e establecer a súa vivenda aquí en Outes. E tamén, a vez, pensamos que estimula o crecemento demográfico no noso concello que falta nos falta. Isto só pasa ofrecendo uns servicios necesarios ás familias, e uns servicios que lle solucionen a hora de conciliar o que é a vida laboral e familiar. No Concello de Outes, actualmente, como todos sabemos, o único que ten é un punto de atención á infancia, que, bueno, ten un horario moi limitado, con unhas plazas moi limitadas, que entendemos que non solventa nin facilita para nada a conciliación laboral e familiar. E, por lo tanto, a nosa moción vai nese sentido. Instamos a corporación, ao goberno, a que inicie os trámites para que o Concello teña xa dunha vez por todas unha Galiña Azul, unha escola infantil e que estea a disposición do Concello. E tamén sería interesante saber en que condicións se van a ofrecer os servicios en caso de... ou que requisitos, máis o menos. Vale, remato vostede. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Bueno, pois, nós cando estamos no goberno rexeitamos varias mocións porque se trataban de asuntos dos que o goberno xa se estaba ocupando. Nesta ocasión non ímos a rexeitar, pero si nos imos a abster na votación deste punto porque entendemos que non hai lugar a votar unha iniciativa que o grupo de goberno xa ten na súa folla de ruta
e que anunciou tanto nos medios de comunicación como nas redes sociais. Esa é a única razón por a que nos absteremos en este punto. Moi ben. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Nós levábamos indudablemente no noso programa a construcción dunha escola infantil, non sei se Galiña Azul ou Galo Verde por parte municipal, pero si estamos de acordo, creemos a necesaria. O matiz que nos levábamos, que vamos a apoiar igual a solicitude, era de facelo nunhas instalacións adecuadas que nós creíamos que podían ser algo do colexio Emilio Lagascués para aproveitar unhas instalacións sátiras. Bueno, moi ben. Simplemente a referirme adiante, nos imos a votar a favor, ainda que, como ben dixo o portavoz do Partido Popular, se é algo que anunciamos, se é algo que estaba no noso programa, que xa fixeron os trámites. O que pasa que a nós, a brincadeira, señora portavoz do Partido Popular, non nos costa nada votar a favor de algo, estamos de acordo, ainda que non se leváramos adiante. Só sí que esta non era a práctica habitual antes, pero non nos costa nada votar a favor desta moción. Por qué? Bueno, pues porque sí, porque consideramos necesario un servizo, sesa de Escola Infantil Pública da Liña Azul ou sesa semellante. Hai outras alternativas. De feito, hai unhas alternativas que estamos xa poñendo en marcha. En paralelo ao que vostedes piden. Porque vostedes o que piden é iniciar os trámites precisos coa Xunta para instalar unha escola infantil. Temos solicitado unha entrevista co xerente do Consorcio de Servicios Sociais para falar desto, efectivamente, para formar o PAI que temos nunha escola infantil da Liña Azul e para outros temas tamén relacionados con benestar, non? Pero como sabemos que eso depende de outra administración e que, en todo caso, levaría un tempo os trámites para ter esa escola infantil da Liña Azul, non queremos quedar parados e non queremos estar parados. E polo camiño que estamos traballando xa na ampliación do actual PAI. Porque o punto de atención á infancia non ten por que prestar os servizos como presta agora, que son efectivamente limitados. Pódese ampliar, seguiría sendo un PAI, e pode prestar os servizos moi parecidos a unha escola infantil. Unha xornada completa, con unha inscripción como é debido, etc. Que atenda realmente as necesidades das persoas que necesitan conciliar. En ese sentido, xa estamos traballando no novo regulamento do PAI, xa quereríamos telo, incluso antes o novo PAI andar, pero non é posible, justamente por cuestións regulamentarias. Temos que aprobar unha ordenanza, porque efectivamente un servicio de calidade implica un determinados prezos públicos, e a nosa intención é que o PAI ampliado que funcionaría case como unha escola infantil, empece a facelo a principios do ano que ven, de 2020. Non podemos facelo, repito, agora, porque non, por unha cuestión burocrática casi, non? Temos que aprobar un plan normativo para cambiar as ordenanzas e os regulamentos. Eso temos que facer a principios do ano que ven, lamentable. Bueno, e efectivamente, un dos lugares que nos planteábamos para que situar esta escola infantil, o que vai ampliado, nós pensábamos no antigo colexio, no colexio velho, que agora está sendo obxecto dunha reparación das cobertas, etc. Que pasa? Que agora só se repara as cobertas e o exterior. Por dentro non se toca nada. É un edificio moi grande. Bueno, permítanme que o noso proxecto, polo menos a solicitación que temos, non se, polo menos o que vimos é o que corroboramos coa empresa, por dentro non se adecúa. Entón, isto quer dicir que a obra de adecuación do colexio vello para que albergara a punto de atención á infancia vai para longe. Explico, ainda que nós quixéramos facelo. A outra alternativa que barallamos é que fora no colexio novo, efectivamente, pero tamén implica un investimento importante, porque hai unha serie de requisitos que cumplir en canto a as mesmas ventanas, o chan, o aire acondicionado, etc. Entón, como o local este que temos, sendo pequeno,
cumple coa normativa, pois pensamos que podemos abrir, polo menos, de partida, o punto de atención á infancia ampliado aí, deixalo aí, vale? E no medio prazo situado en outros sitios xa con mellores condicións. Pero a nosa prioridade é que os vecinos de Outes, as familias, acollen con un servicio como debido a partir de primeiro do ano. En paralelo, repito, estamos xa traballando ou pedindo, neste caso, as entrevistas pertinentes co consorcio, porque nada quita que iso se depois xa se convirta nunha escola galiña azul ou como vostede chama. Perdón por estenderme tanto, pero non sei se ten algo que dicir. En este caso non, son vostedes os que teñen que dicir algo. É que estou co orden. Que número de plazas estiman máis ou menos que nun mesmo turno, neste en concreto, 20. Nun mesmo turno, pode haber máis. Con un horario? O horario, ainda repito, depende do regulamento que ponemos, pero un horario que ten que ser amplio. Ainda non o temos, como digo, o regulamento, pero non vai parar o mediodía. Isto tamén vai implicar, eso dixemos, contratar a 2 persoas máis para ese servicio. Sí, me apunta por razón a Consellería de Igualdade que estamos nestes momentos, está elaborada unha enquisa para coñecer máis polo menudo a demanda en canto horarios dos potenciais usuarios deste servicio. Non sei se ten alguma cuestión máis. No, eu só puntualizar que, bueno, que supoño que son coñecedores de que moitas das familias estaban levando aos seus rapaces a escola de Esteiro. E a Noia. A de Esteiro vai pechar. Quero dicir, non, pecha unha privada en Muros, entón Muros prioriza, obviamente, os seus veciños, entón van a quedar os de Outes fora. Por eso digo que as familias vamos a topar con un problema importante, porque non é tamén, non deixan de ser privadas, sino todo o mundo pode permitirse o pagarlo. Por eso creemos que é un tema importante e que nos parece ben a solución que buscades, mentras non se atope unha modificación definitiva e se teña unha autorización para a apertura da escola definitiva, pero somos conscientes. Hai que ter esas constantes. Se a portadora do Partido Popular quere decir algo máis. Un par de cousas. Primeiro un comentario, que estou vendo que agora as cousas costan moito máis traballo e tempo facelas do que costaba falalas antes do 26 de maio. Eso por unha parte. E por outra parte, agora vamos a facer un PAI máis ampliado. Eu creo que 20 rapaces só sería antes, equivoco porque non sei os datos. 20 rapaces que podía ir como máximo 15 horas a semana. É que se chegaba, estaban 20, como non había, digamos, un número establecido, ti podías chegar ali, e se sabía 20, pois non quedabas, tenías que volver con el. Agora non máis rapaces, entón sería que iba a ser unha... No, o que pasa é que agora ofreceremos un servizo completo quere dicir que terán prioridade as persoas, evidentemente, que necesitan ese servicio de conciliación. Pero serían 20 plazas. 20 plazas inicialmente, sí. Esa é a idea. 20 plazas ao mesmo tempo. Se tío necesita solo ir pola mañá e outra persona solo necesita levar o neno pola tarde, xa non son 20. Complementos. Sí, entendé que non o había entendido, non o tiña entendido. Era máis ou menos así. Outra cousa é, dixo que iban a ampliar moitas cousas, a partir de cando se poña en marcha o PAI con ese novo regulamento, eso vai a ter algún custo para os pais que levan os rapaces, que agora é completamente de balde? Previsiblemente, sí. Porque entendemos, como xa sempre dixemos, que a xente que realmente necesita un servizo está disposta a pagar por el como en calquer lugar. Por certo, en calquer concello de Galicia que se paga por este servizo, cando é un servizo que se ofrece nesas condicións de calidad. Non sei se ten algo máis que dicir.
Bueno, pero a ver, temos que ordenar un pouco este debate porque unha moción dá lugar a dúas intervencións por grupo. O representante do Partido Socialista ten algo máis que dicir? Aparte do que se dixe? Simplemente, claro, a partir desto que se acaba de falar aquí, supoño que farán uns tramos A ver, refiero a económicos. o que fala... Dependerá da renta, claro, é que acaba de salir o tema, por eso. Vale, pero acaba de salir o tema, pero aquí estamos votando. Eu dei unhas explicacións a maiores que a próxima vez a mellor non. Pero aquí o que estamos votando é que o Goberno Municipal comece os diálogos e trámites precisos coa Xunta para instalar unha escola infantil pública de Galicia Sur no noso municipio. Entón vamos a votar, eso se os parece. Votos a favor desta moción. Abstencións. Bueno, pois apróbase. Ben, a seguinte moción, se les parece, é relacionada coa piscina. Tanto teño a palabra. Ben, nos últimos anos o complexo inteiro da piscina municipal, o gimnasio incluído, pecha durante todo o mes de agosto por labores de mantemento. Os usuarios quedan, pois, en servicio durante un mes inteiro, mentres que nos concellos da contorna, ditos peches por cuestión, só duran 15 días, manténdose o gimnasio aberto durante ese período. Dende o BNG entendemos que as labores de mantemento na piscina non deberían afectar de nenhuma maneira o normal funcionamento do resto de instalacións deportivas que se tocan no complexo e que, por lo tanto, se deberían realizar as gestións pertinentes para que o gimnasio non se peche no mes de agosto. No referente ao gimnasio, a maiores tamén temos recibido diferentes peticións de veciños e veciñas que solicitan un monitor de sala que lles indique aos usuarios o debido funcionamento das máquinas e lles asesore nas súas actividades físicas, así como a modificación do horario do complexo para que non peche ao mediodía e se adapte máis as súas vidas laborais e familiares. Por lo tanto, queremos que o goberno local, despois do trámites precisos, proceda a contratación de persoal formado de monitor de sala, se realicen as xestións correspondentes para que nos vindeiros anos o gimnasio non peche durante o mes no que se fan as labores de mantemento e se reduzan, se é posible, o tempo que estas ocupan e tamén se realicen as xestións pertinentes para evitar o peche da piscina ao mediodía. E neste sentido vai a nosa proposta. Moi ben, ten a palabra o Partido Popular. Bueno, pois, nós, no caso de que sea viable económica e logísticamente, non estaremos en contra de mellorar e de ampliar as instalacións da piscina municipal e as súas prestacións. Sabemos que o peche das instalacións é necesario para realizar labores de mantemento que requiren que non haxa usuarios no edificio para que estas se poidan facer con completa seguridade. Seguramente hai peticións bastantes ao respecto, que o goberno faga un estudio de viabilidade logística e económica, se isto fora posible non teríamos ningún inconveniente en votar a favor desta moción, pero de momento imos tamén a esta posición. Moi ben, ten a palabra a favor do Partido Socialista. Aí vamos decir simplemente que si nos gustaría, igual que o BNG, reducir os tempos nos que se poda, tanto menos tempo este pechado e dar servicio aos veciños, creo que sería mellor. Moi ben, por parte do goberno ten a palabra o conselleiro de Deportes. Gracias. Ben, desde o goberno vamos a votar a favor da moción, en primeiro lugar por coherencia con todo o que vamos comentado nos 4 anos na oposición, solicitando que a piscina tamén abriga, incluso a piscina tamén, desde agosto o gimnasio. Tamén por necesidade, así como manifestan tamén os veciños, a presentación de 272 asignaturas o pasado 15 de xuño de 2018, no que solicitaba exactamente iso, que o gimnasio estivese aberto no mes de agosto e que tamén puderan dispor do monitor de sala e incluso que se reducira o tempo de peche da piscina. Nada máis que engadir, simplemente que para levar a cabo isto necesitaremos aprobar unha nova ordenanza na que esperemos contar con todos vos para levar adiante. Gracias. Simplemente dicir unha cousa, que se o PP o impedimento que temos para votar a favor é que non haxa un estudo de viabilidade, bueno, o documento di que despois dos trámites precisos, o estudo de viabilidade é un trámite preciso, pois poden ustedes votar a favor se les convine. Xa manifestamos a nosa intención de... Bueno, moi ben.
Entón, procedemos a votación desta moción. Votos a favor da mesma? Abstencións? Votos en contra non hai. Apróbase por votos a favor do Goberno, Partido Socialista de Belegá. A seguinte moción que presentan vostedes ten que ver co tratamento das aguas residuais. Ten a palabra. Bueno, nós pensamos que unha das actuacións que máis use neste concello é o tratamento das aguas residuais. Un tratamento que realmente sexa efectivo, importante avanzar no saneamento en todo o concello. Un dos motivos é sinceramente económico, outro a preservación, como non, de toda a nosa contorna e a nosa ría. No económico, o marisqueo. Dende o Benegán, creemos que a mellor maneira de avanzar no tratamento das aguas residuais é un debido análise dos sistemas xa implantados e que rematen un debido informe planificado de actuacións para acometer según a capacidade económica das nosas arcas municipais. En base ao exposto, propónse ao Pleno de Corporación Municipal a adopción do seguinte requerimento. Queremos que o Goberno local analice en profundidade a situación actual do tratamento de aguas residuais do noso concello, elabore en consecuencia un plan detallado para a actualización e implementación nas zonas inconexas de hábito servicio, porque sigue habendo lugares no noso concello de hoxe que nin siquiera están conectadas ao rede de saneamento, e se verten directamente aos regatos e aos ríos. Entón, a nosa moción vai neste sentido. Moi ben, ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Bueno, pois, efectivamente, estou segura que o proceso de calquera dos representantes dos vecinos de Outes é que o saneamento chegue á totalidade da poboación do concello. Sería unha estupendísima situación, non cabe dúbida. Cando rematou a pasada legislatura, o servicio chegaba a través de diferentes fórmulas a máis do 90% de poboación do concello. A nós parece-nos ben que se realice un estudo que determine as mellores solucións para chegar a outro escenario ideal. Quixera, asimismo, poñer de manifesto que o remate da pasada legislatura Aguas de Galicia estaba realizando unhas comprobacións sobre o estado da rede de sumidorios que verten na depuradora. Todo polo anterior imos a votar a favor desta moción. Moi ben, ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Repito que, tal como defendemos no noso programa en distintos mítines, vemos que é totalmente necesario o saneamento naqueles lugares que ainda non teñen, pero vou matizar ou enfatizar a frase dos compañeros de Belegá, que PON analice en profundidade o goberno. Eu gustaríame que se analice en profundidade e máis que nos informe ao mesmo tempo do mesmo. Moi ben, bueno, pois se vai haber total acordo que esperamos que continue ao longo do mandato entre o Goberno e o Benegá. Esta é unha proposta que nós efectivamente defendemos moitas veces de forma continua nos últimos anos e efectivamente non será unha necesidade territorial. É algo, eu teño que dicir a portavoz do Partido Popular que, bueno, eu sei que vostedes levan case o mesmo tempo que nós levamos reclamando a mellora deste servizo, vostedes dicíndonos que o 90% dos habitantes de Outes ou dos lugares de Outes teñen un servizo. Deixemos algo. Eso non é certo. Non é certo, e tampouco non quero agora iniciar un debate. Vostede apuntou, efectivamente, que Augas de Galicia está facendo e fixo un estudio. De feito, xa somos coñecedores, unha parte dese estudio,
Sobre a edad que leva tempo sin funcionar no individuo. E o estudio é categórico. A diagnose di que é por falta de mantemento. Iso é así. E, por certo, temos a sorte que sai por un plan de actuación. É algo moi importante que temos que abordar este pleno, porque vai implicar moitos recursos e facer unha planificación como individuo. A maiores, a propia Augas de Galicia está facendo un estudio, un análise da rede principal, de toda a rede principal que verque na edad, non? Que sería todos os pozos, as bombas de bombeo, etc. Que non inclúe todo, non inclúe todo. Nós queremos complementar isto despois, porque hai zonas que non están conectadas a, efectivamente, como ustedes dixeron, a rede principal. Entón, vamos a apoiar esta moción, vamos a contar con un input moi importante, en realidad, que son 2 estudos feitos por Augas de Galicia. Agardamos tamén contar co apoio da Augas de Galicia para prestar os, iba a decir, millonarios investimentos que temos que facer, millonarios as últimas pesetas ao mellor, pero incluso tamén dos actuais euros, e nós tamén imos a complementar eses estudos para incluir no menor tempo posible o maior número de núcleos de poboación de ontes a rede de saneamento. Non sei se ten algo máis que dicir. BNG, o Partido Popular, o Socialista, pues votamos a moción. ¿Votos en favor? Apróbase por unanimidade. Bueno, e agora pasamos aos robos e preguntas, se non me equivoco. Entón, imos comezar, se les parece, os robos. Xa hai algún robo oral. Os robos, como ustedes saben, non mantén resposta, non ten resposta. Os robos. Entón, hai algún robo oral por parte do Partido Popular? Bueno, o mesmo que fixe no punto das obras do PAI, do posto adicional, que na primeira oportunidade que se teña para poder incluir a plaza de Valadares, pois que se faga. Perfecto. Moi ben. O BNG, algún robo máis alados que sabe Metroprocista? Eu xa, seguindo un pouco o fío de... porque é a mesma situación. É na contorno da igrexa de Outes. Na contorno da igrexa de Outes, que se hace? A praza. Vale, que actuemos para melloralo, quere dicir. É unha demanda dos veciños, parece ser que o patrimonio aí tamén puxo impedimento no seu día, porque é o mesmo caso, porque está hablando da igrexa, entón non se pode pavimentar, un pouco... Vale, bueno, máis ou menos. Busquemos unha solución. Vale, moi ben. O Partido Socialista ten algún robo? Sí, tengo 2 robos. Un, en vista de que no pleno anterior a pregunta non dou resultado, vou facer un robo desta vez sobre o cambio das bombillas na Ponte Nación Sosible de FSE. Sobre o cambio das bombillas, non as farolas, as separadas, como estou a dir, as bombillas. Só o cambio das bombillas é o robo que lle fago porque a xente aproveita este tempo para pasear é o que teña. E o outro robo, entendendo as dificultades que pode arrastrar o cambio de certa linguaxe polos seus propios tecnicismos, vou pedir que calquer decreto, calquer informe da alcaldía, se pode ser, para eu non andar molestando continuamente a secretaria, que se podan poñer nunha linguaxe máis común. Refiro-me ao PEF, ao PUTUF, ao... Eu imprimo todos os documentos que teño na orden e dou-los a calquera dos presentes. Estou seguro de que se perden igual que mí. O mellor son eu, que son un novato. Pode ser. Entonces, logo que si pode ser que se faga. A máis, para non molestar el tanto. Que non é... Sabes o outro día que hai un linguaxe técnico que
casi un galimatías, pásanos a todos. Pero bueno, en fin, a ver si podemos atender esa cosa. Esto es broma para la interventora mesa secretaria. Vale. Había algún rogo por escrito? Vale, o primeiro vai referido tamén noutra perspectiva relacionada coa edad, que é que o goberno local foi consentido durante anos a acumulación de lixo e outros enseres de titularidade municipal no espazo aberto situado en fronte da edad da serra. E, bueno, esta acumulación desorganizada de lixo dá unha imaxe negativa completamente inaceptable tendo en conta a súa proximidade ao paseo fluvial e zona protegida da marea. Por tanto, rogamos que se actúe canda antes para decentar o devandito espazo, en primeiro lugar. O segundo vai dirixido, xa que as instalacións do Grupo Tasamar atopándose nunha situación inaceptable, consideramos urgente que se emprendan accións para a decentración do edificio e rogamos que se actúe en consecuencia. Por último, durante o decorrer da tarde do atardecer en Broña, para a redundancia, a Confraría de Noia, previa chamada ao alcalde, dirixiuse a limpar a praia por acumulación de algazo nos días anteriores co fin de salvar o marisco. Nesta situación, o Concelleiro de Eventos dirixiuse de xeito despectivo e de malas maneiras aos membros da Confraría que estaban a desenvolver o seu traballo con total normalidade, seguridade e autorización previa. Ante estas actitudes, rogamos aos concelleiros membros do goberno local que se actúen e se intenten actuar sempre con boas maneiras e, en concreto, o Concelleiro de Eventos que se disculpe coa Confraría e as persoas involucradas polos seus nomes. Bueno, pasamos agora a parte de preguntas. Preguntas orais, en primeiro lugar. Partido Popular, as preguntas que non foron registradas con 24 horas de antelación, como ustedes saben, non van ser contestadas no pleno. Temos que dar unha pregunta que non a maior das que se registrou meteu por sitio? Non. O general ten unha pregunta maior das que se meteu por registro e o Partido Socialista ten preguntas que non lle van ser... Sí. Vale, perfecto. Sí, pero temos unha... Que pasou? A ver, temos ou non temos? Non, son preguntas que non se falan porque non contestaron no anterior pleno, non? Ese vou despois, non se Vale, preocupe. perfecto. Temos unha. Temos unha, iba a dicir, pasou o turno, pero bueno, vamos a... Non vai ser contestada, pero bueno. Non vai ser contestada, entón ahorramos o tempo. Non vai ser contestada despois de... Nos últimos días lemos en prensa de que se estaba faltando por parte do goberno actual unha asesoría xurídica a algúns veciños con relación ao tema dos parques eólicos. Gustaríanos saber cal é esa asesoría xurídica. Contestaremos no vídeo. Tengo dúas preguntas. Unha si se vai facer algún seguimento dos vertedoiros incontrolados para limpalos e intentar que non se continue vertendo neses lugares. Se a xente non ve algo, é máis fácil que non bote nada. Entón, pregúntolle se van facer un seguimento dese vertedoiro. E outro, agora que se acerca setembro, a escola, pregunto se o goberno vai axudar con becas ou bonos de transporte ou axudas parecidas a alumnos de ensino tipo ciclo de FP que están fora ou incluso universitarios que se acercan a Santiago. Moi ben, Tanto a transporte ou a outro tipo de cosas. Vale, non serán contestadas estas preguntas no vindeiro pleno. Agora temos preguntas que foron planteadas no anterior pleno. Espero que algunhas xa foron contestadas, lembraránse, sen que valera de precedente. Non valeu? Non valeu, efectivamente. Entón, unha das que non se contestou foi unha pregunta do Partido Popular respecto das obras de sustitución da coberta do antigo Colexio de Emilio Navascués e os vestuarios do campo de fútbol, cando van ter inicio esas obras. Ben, podo dicir que as obras dos vestiarios comezaron o 12 de agosto. Como, perdón? As obras dos vestiarios do campo de fútbol comezaron o 12 de agosto pasado.
agardemos que estea o antes posible, e as obras do colexio, da sustitución da coberta do antigo colexio Miguel Navascués, iban a comezar, están pendentes dun problema con as árbores que impiden facer que a empresa comezar xa, pero creemos que xa vai comezar a semana que ven, sendo urxente e máis, sendo as dúas necesarias, mellor dito, a urxente e a dos vestuarios do campo de fútbol, non? Entendemos, posto que no outro caso non hai nenhuma actividade que se desenvolva aí. Entón, quedan contestadas. Non estaba tamén incluída na pregunta a da piscina, a da Non. Non estaba con... Aquí no que non estou tampouco segura. non estaba contestada, non? Hai logo dúas preguntas do Partido Socialista que quedaron sen contestar no pleno anterior. A primeira é: plantexa se o goberno actual levar a cabo a concentración parcelaria naqueles lugares que non está feita? Ben, supoño que saberá que o goberno non é quen fai as concentracións ou leva a cabo as concentracións parcelarias. Iso é algo que lle compete a Xunta de Galicia, a Consellería de Medio Rural. Nós, sí que, en efeito, nas reunións que estamos celebrando con as parroquias, recabaremos as demandas dos veciños, veremos se esas están entregas, e se é así, evidentemente, nos dirixiremos ao organismo competente para ver a posibilidade de que ali onde non hai feitas as concentracións parcelarias se poden dar a cabo. E a seguinte pregunta, leo a eu, pero vai a contestar a concelleira do servicio. No Paseo dos Riotines hai fincas privadas que están ocupando o mesmo. Pensa o goberno notificar e requerir os titulares para arranxar este punto? Bueno, en canto ao tema de notificar, estamos nese proceso de notificación, e depois estamos tamén indagando, que pasa que temos o técnico do urbanismo a chema de vacacións, andou máis pequeñas, porque estamos indagando realmente ata que distancia teríamos que sería competencia do Concello o desguace, porque chegábamos aí os oímos unhas informacións de que hai máis cacho expropiado do que se fixo o paseo, que tal, bueno, é algo que temos que estudiar. Moi ben, temos agora as preguntas presentadas por escrito, en primeiro lugar do Grupo Popular. Temos a palabra. Si, podo ler eu, pero bueno, como queiran ustedes. Si, vais contestar a concelleira de bueno, a primeira dela, de Igualdade e Benestar. Bueno, cando queiran. Sabemos que o grupo de goberno pretende dotar un servicio de madrugadores ao colexo de Outes. E nos podemos coñecer varios aspectos ao respecto. Primeiro, como vai a ser atendido este servicio? Facos as túas xuntas? Bueno, contesta. Vai a ser atendido por unha empresa externa. Por unha empresa externa, vai a ser externalizado. Moi ben. Que atención vai a incluir? Almorzo, descanso? Vai a incluir un servicio de monitores e cuidadores no que os nenos, sobre todo, realicen actividades máis ben relaxantes para que non cheguen agotados despois a xornada escolar, e os nenos que desexen traerán o almozo da casa e seránlle, necesitan que se lle queren. Non habrá servicio de almozo propiamente dito, senón que comerán que traen da casa. Vale. E cales van a ser as instalacións que se van a utilizar dentro do colexio para prestar estes servicios? O edificio que está separado, o mesmo que se utiliza, as mesmas aulas que se utilizan para as tardes divertidas, que se aproveitarán o material tamén que utilizan nas tardes divertidas para xogar. Haberá un número mínimo de nenos para poder prestar o servicio e ao mesmo tempo haberá un número máximo para que se poda ir todo o mundo. Non nos propuxemos un número mínimo, xa que como era a primeira vez que se facía este servicio, que se ofrecía por parte do Concello, pensamos que o número máximo será o de 30 nenos para que estén ben atendidos con dous monitores mínimo. O que si podo decirlle é que xa na actualidade están inscritos 21 nenos, non por motivos da Lei de Protección de Datos de Menores
non se poden nin decir os nomes, nin por suposto as que non. datas de nacemento, Por suposto que non é un... vamos, pero que Nin sí que non- están inscritos 21 nenos, é verdade que non todos van a utilizar o servicio de luns a venres, senón que algúns pois, utilizarán dependendo dos turnos dos pais, igual semanas alternas, pero bueno. Ningún feito que xa non quero saber que nenos son, Digo, vamos, que como que Si temos esa información. Falta hasta aí enviar nenos a miña palabra que son 21. Ten nenos hasta aí que debemos chegar. Hai un regulamento ou unhas normas que determinen garantan o funcionamento dese servicio, e de ser así, pois cales son? Sí, o mesmo que no caso do pai, estamos traballando no regulamento. Estamos traballando, significa que ainda non o hai. Está case rematado, pero o mesmo que pasaba no anterior, pois dependemos tamén do plan normativo e para facer tamén a ordenanza, tamén para que entre en vigor necesitase un tempo e non vai entrar en vigor agora mesmo. Pode empezar os servicios sen ter regulamento. O regulamento non, entrará co regulamento, pero no caso do que, por un lado, estás traballando no regulamento e por outro na ordenanza. É dicir, que non vai haber o servicio hasta casa de regulamento ou ordenanza. Non, ordenanza, vai haber servicio sen a ordenanza. Servicios ou ordenanza. Ese é o regulamento. O regulamento Regulamento só hai. Casi, porque No, o regulamento, vai haber un regulamento provisional, igual que tardes divertidas, como que era un servicio que ustedes prestaban, funcionaba ese regulamento, isto vai funcionar hasta que teñamos aprobado o plan normativo, a partir de esa lei de febrero, tenemos un regulamento Tenemos normas e tal. e, efectivamente, Xa se pon ten a AMPA ou algún papel neste servizo? Debe ser así, cale? Antes de poñer en marcha o servicio, pois reunimos con toda a comunidade educativa, a AMPA incluída, evidentemente, e todos estamos a favor da posta en marcha deste servicio. Si, non me refiero a se estaban a favor ou non, que entendo que iso fixeron, digo, se teñen algún... non. Simplemente O se falamos coa comunidade educativa, vai ser un servicio que preste o Concello. Que ver ninguén máis que o antes. Non, vai ser un servicio do Concello. Sí, ben, externalizado. Ben, canto lle costará ao Concello este servicio? Pois aproximadamente uns 9.000 euros, pero temos 9.000 euros en todo o curso? sí, cada mes? o curso académico, digamos. Pero os presupostos que manexamos son para que a mesma empresa se ocupe das tardes divertidas e máis do servicio de madrugadores, porque xa conocerán os nenos, entonces o presuposto que ten engloba as dúas actividades, entonces por iso digo aproximadamente, porque non lle podo dar exactamente a cifra que segundo a división. E canto lle costará aos pais, ou pola contra será un servicio prestado de lado? Pois, polo que dixen anteriormente, como dependemos do plan normativo e de que se aprobe a ordenanza necesitamos o tempo que se require, pois o primeiro o servicio será de balde e no momento que entre en vigor a ordenanza, pois pasará a ter un custo. Sigo coa segunda pregunta? Sí, coa segunda pregunta. Ben, tivemos coñecemento a través de varios veciños do Concello que nos están concedendo horas de utilización do pabellón deportivo do Concello. Queríamos saber a que se debe esta situación, se é unha situación temporal ou se, pola contra, será unha situación permanente. Vai contestar, perdón, o Concello de Referente á pista, pois a pista non estaba nas condicións idóneas para a práctica deportiva nese momento en que solicitaron, e, por tanto, sí que vai ser unha situación temporal. Perdón, é que non estaba? A pista non estaba... Sí, eso sí, que é unha situación temporal, que vai a ser o que non? Que sí, Que vai a ser unha situación temporal. non permanente. Vale, é que non lle entenderá. E, bueno, a outra pregunta é que algúns veciños xa nos chegar, nos descontento ante a imposibilidade de subir fotos na página de Facebook oficial do Concello. Queríamos saber cal é o motivo que non se poden facer, que non se pode facer. Bueno, primeiro nada, por Facebook, felicitar ao Grupo Popular que xa ten a página de Facebook. Moitas gracias. En segundo lugar, bueno, a verdade é que é unha cuestión
casi técnica, pero ten o seu sentido, non? É dicir, non os veciños. Se nós posibilitamos que calquera poña unha foto, pois poden aparecer todo tipo de cousas. Entón, o que si lle digo, se o que lle preocupa é que así os veciños non teñen unha ferramenta para subir as súas demandas, cuestións, indicar concretamente onde é un problema e tal. Estamos xa traballando e pronto imos a ter seguramente unha aplicación web para que os veciños calquera suban e indiquen ao Concello calquera incidencia que consideren oportuna. Pois, creo que estaba así. Bueno, e agora xa rematamos, temos as preguntas por escrito, xa imos rematando, do Bloque Nacionalista Galego. Bueno, vamos rápido. Hemos entendido que a actuación prevista na Praza de Galicia, as obras previstas aí foron paralizadas con intención de modificar o plan inicial. Pues queríamos saber que é o que se vai a modificar o plan inicial. Bueno, primeiro matizar, as obras non están paralizadas porque ainda non está adxudicado. De feito, agora en proceso de adxudicación, pero ainda non está adxudicado, non hai obras que se empezaron, porque non hai unha empresa que o vai a facer. Sí que é certo que nós fomos coñecedores dun plan inicial xa aprobado, que tiña unha serie de cuestións que non nos parecían moi correctas nin a nós, nin a algúns colectivos. E aí vai haber, ou imos a propoñer unha serie de pequenas modificacións, algunhas non tan pequenas, pero que non implican un cambio no proceso, por tanto non implican paralización, é dicir, vais a xodicar, simplemente respecto ao que estaba programado inicialmente, vai haber un cambio. Por exemplo, inicialmente, bueno, como ustedes saben, actúase solo na parte da dereita contra o bar Lido, para entendernos. Sí. Esta é a primeira fase. No proxecto inicial, tal como estaba previsto, poñese todo a unha mesma altura, co cal se eliminaba a entrada, a posibilidade de entrar vehículos pola porta principal, por onde entran actualmente os autobuses. Eso non era un coñecedor, ao menos eso foi o que nos trasladou a dirección do colexio, non eran coñecedores na dirección do colexio. E, por tanto, tuvemos que ver se había unha solución para que os autobuses poidan seguir accedendo por esa porta que además acaba de ser cambiada, acaba de ser renovada. E hai unha solución que permite, digamos, que a plaza teña un uso moi debido, que teña, digamos, bueno, pois, sexa agradable para estar, que non cambie moito o proxecto e que permita que pasen os vehículos en concreto, os autobuses escolares. Ese é o primeiro cambio que vai haber, repito, que non é un gran cambio a efectos do que é a obra técnica, vale? E o segundo cambio é que o proxecto inicial eliminaba todas as árboles. Toda a praza quedaba como unha praza absolutamente sen árboles e bueno, ofrecía un servicio, entón, nós o que entendemos é que é posible manter algunha das árboles e ao mesmo tempo que esa praza, bueno, pues, digamos que sexa máis amable para estar e que dé un servicio que actualmente non dá, e que poida organizarse eventos, etc., como é o que se pretendía, pero sen necesidade de, bueno, pues, cortar todas as árboles. Eses son os cambios que temos previstos, pero que non implican, repito, un cambio no proxecto de paralización, nada disso. Segunda... A siguiente pregunta. Bueno, a siguiente vai sobre o tanatorio o que estaba actualmente pechado na comunicación na carretera de Cruceiro de Roma. Leva un par de anos a pechar por orden judicial, como todos sabemos. Entón, queremos saber cal é a situación xurídica con respecto ao Concello e se o Concello, se as arcas municipais nos está costando algo manter pechado ese territorio. Bueno, esta é unha pregunta complexa, evidentemente, isto é algo que todo o mundo coñecedor que nos herdamos, un problema importante, non pequeno, e non só que estamos tratando de buscar a mellor solución posible que teña
menores consecuencias para, como usted diría, as arcas municipais e os vecinos de outros. Actualmente existe unha orde de derribo, vale? Derivado da sentencia do Tribunal Supremo. Esa orde de derribo é posible que teña que subsidiariamente ese derribo, mellor dito, é posible que teña que acometer subsidiariamente o Concello. Esa é unha primeira cuestión, sí, porque a empresa xa foi propietaria, xa foi notificada que teña que facer e ainda non o fixo. Entón, é posible incluso que teñamos que próximamente aprobar un crédito para facelo. Aprobar un crédito, non un crédito bancario, senón unha partida orzamentaria neste pleno para facelo. Por outro lado, existe un proceso de reposición da legalidade urbanística. Por qué? Esa digo que non teño, é un proceso moi complexo e non terei todos os datos. Porque a construcción non se asusta a licencia que se dou no seu momento. Iso que fai que quen debera asumir o custe do derribo sexa o propietario. Se iso é así, e repito, hai todas as salvagardas, porque, claro, estamos ainda inmersos, por lo menos neste segundo proceso estamos ainda inmersos, non debería custarlle, ou agardamos que non lle custe, ao Concello, por lo menos, ao final, inicialmente, repito, é posible que nós teñamos que, lamentablemente, digo, porque non é un prato de gusto, acometernos o derribo, porque é a responsabilidade subsidiaria do Concello. E despois reclamar o diñeiro ao propietario. Eso é o que sabemos. Alguna cousa máis sobre isto? Bueno, xa a última pregunta. Nas últimas, que xa me sei a resposta, porque a leche de iso que me entando, pero xa está metida, dámela a facer igual. Nas últimas semanas apareceron ou foron colocadas un par de sinais na entrada, bueno, na parte de Ceilán e na parte de Noia, en dirección a Montenafonso, nas que se limita o tráfico pesado, salvo os buses escolares e os de urxencia. Monbús levaba tempo incumplindo ca liña por ese tramo, na Montenafonso. Dependía aleatoriamente, facía o servicio dependendo do conductor ou se tiña ben pasar ou non pasar. Perdón, estamos dando información aos pais. Sí. Non sei o que exactamente. Pois, como digo, que xa estaban incumplindo o mantemento da liña, co servicio da liña, pois atopou a excusa perfecta. O sea, foi aparecer as señales e o día seguinte desapareceu o servicio de bus. Co cal temos a ponte allada e moita xente si usaba esa liña para vir manualmente aquí á serra. Por outra parte, as sinais están colocadas, como digo, na entrada de Ceilán e na outra parte na de Orro, pero non hai ninguna ao pé da Montenafonso en sí, co cal os vehículos que baixan de Negreira non ven ninguna das dúas señais. Por lo tanto, por ali, a día de hoxe, sigue pasando tráfico pesado. E logo, outra pregunta dentro da mesma, se se vai bueno, se se sabe, eu digo, se a Xunta ten cando vai comenzar as actuacións que prometeu para a conservación da ponte en sí. Se non te parece mal, vou contestar tal cual aparece a pregunta así, porque ao final ten un goberno local coñecemento dese problema coas sinais. Tiñamos, nos trasladaron varios veciños e fixemos gestións ao respecto. De feito, xa se fixeron as gestións desde onte, porque o que poñía efectivamente era que prohibido o paso a transporte excepto
a todo tipo de vehículos pesados, excepto o transporte escolar. Bueno, sobre esa consigue o Consello Escolar, esa pon o transporte. Entón, un bus xa non ten... O de na ponte todos son totalmente borrachos. Perdón? O de na ponte todos son borrachos. Non borramos. A ver, isto foi unha cuestión se nós pusemos en contacto coa órgano pertinente, que é a Dirección Xeral de Mobilidade, pusemos no conhecimento este problema e dixemos, ímolo solventar. Isto foi esta semana, os solventaron, e xa agora non hai excusa para que os autobuses poidan circular. Coñécese se se vai realizar algún tipo de actuación para a preservación da ponte. Si, ainda non coñecemos o proxecto. Isto xa foi anunciado no seu momento e temos constancia de que se vai a realizar un proxecto de posta en valor e de arranxo da ponte de Afonso próximamente. Existe contacto, pero non sabemos ainda o proxecto, ainda non coñecemos o proxecto. Estamos interesados por ele, evidentemente, porque é un monumento importante. E vaise proceder a comprobar que a liña de transporte público continúa a recorrer ese lugar? Sí. De feito, tamén fixemos a xestión e continuaremos de chamarlle a Monbus, a empresa Monbus, para que, por favor, non, ten que cumplir, bueno, non somos, ten que cumplir, pois, o que está previsto, non? Que ten unha concesión e ten que pasar por aí, evidentemente, ten que dar os servizos como debe dar. E así queda a pausa. Bueno, remata entón o pleno e vémonos no principio, mes que ven.